Soy cubano y estoy buscando la partida de nacimiento de mi bisabuelo, que era gallego, para poder solicitar la nacionalidad española. ¿Me pueden ayudar? Respondemos. Estes últimos meses son milleiros os galegos que nos teñen consultado sobre a maneira de chegar ao seu orixe, a maneira de localizar partidas de nacemento que vinculen as súas familias con Galicia. Claro que sí, aí está a Xunta de Galicia para axudar a nosa xente. Temos un acordo suscrito cos arquivos históricos de todas as dióceses de Galicia para axudarvos a buscar aos vosos familiares as partidas de nacemento e poder acreditalo documentalmente para acceder á nacionalidade española. ¿Qué tens que facer para conseguilo? Remítenos a este correo nome e apellidos completo do teu familiar, ano de nacemento, e tamén o concello no que naceu e, se é posible, a parroquia para facilitalo. Terás a resposta se efectivamente ali naceu. Doutro xeito, accede en Galicia Aberta ao noso programa Raíces, rellena o formulario e vamos te axudar a encontrar o orixe da tua familia.